Entre os dous salóns estarán expostos máis de 670 vehículos. 290 no novo esta fin de semana e 380 no de ocasión, a próxima. O que converte a Expo Ourense no maior concesionario do norte de España durante estas 2 semanas. Facendo un percorrido polos vehículos novos expostos esta fin de semana, resulta evidente a imposición do vehículo eléctrico, tanto 100% como de motorización híbrida, e máis se expoñen por primeira vez marcas, como é o caso de BYD, que fabrican en exclusiva coches eléctricos, ou Ebro, o Moda e Jaeco. Os concesionarios ofrecen descontos especiais na feira que poden chegar ata os 10.000 euros. Cada un ofrece ademais as súas propias condicións de financiamento e resulta doado atopar coches por 150 euros ao mes. Este 16 Salón do Automóvil é unha edición especial, xa que é a primeira que se celebra logo do falecemento no mes de abril do que foi presidente de Acauto durante os últimos 15 anos, Ramón Seijas Pérez. Esta xornada inaugural estivo protagonizada polo acto homenaxe á lembranza á súa traxectoria profesional, liderando e unindo o sector do automóbil en Ourense, defendendo o papel dos concesionarios como motor económico e social e apostando pola celebración deste salón que hoxe en día é un referente en toda Galicia e un dinamizador das ventas de automóbiles nesta provincia. Este acto de homenaxe correu a cargo da directiva de Acauto, encabezada polo seu presidente César Fernández e a súa vicepresidenta Eva André. O acto contou coa participación da súa familia pertencente ao grupo Pérez Rumbao e de numerosas autoridades locais, provinciais e autonómicas, así como empresarios que quixeron apoiar a familia e os seus compañeiros de Acauto.